queráis. Bueno, mañana ya sabes que vas a enfrentar a un equipo que acaba de formar y que en su campo es muy difícil. Sí, como todos, sabemos que es un equipo complicado, fuera de casa, Pero en Galicia. pues fuera de casa sí que son, bueno, todos os partidos son difíciles, tanto na casa como fora, é un equipo que está facendo ben, pese que últimamente sí que, bueno, non está no seu mellor momento, pero sí que está facendo unha boa tempada, está facendo unha boa tempada, como xa dixen, é un equipo bo, ten xogadores de bastante nivel, creo que con respecto ao ano pasado reforzándose bastante ben, e, bueno, está claro que nos van poñer as cousas moi difíciles. Pero, bueno, temos a gran ventaxa que o Deportivo nos últimos partidos xa está adquirindo identidade. Sí, penso que estamos nun bo momento, creo que a trayectoria está sendo boa, estamos ahora, pois, creo que nunha melloría de xogo, a ver se podemos manter isto, porque, bueno, sacar os maiores número de puntos posibles agora neste bo momento, pois é importante para nós. Se ven falando un bo momento de xogo, pero estes días escoitando a Estrada da Ponferradina, decía que o Depor non se sabía moi ben a que xogaba, como que non tiña as ideas claras, que lle estaba faltando moita claridade a hora de xogar, e iso podía ser unha vantaxe para eles, non? Que ao mellor a vosa incertidumbre. No, eu penso que sí que temos as ideas claras do que xogamos. Sí que hai partidos que igual non nos saben as cousas como noutros, pero que penso que a identidade propia sí que temos. Bueno, creo que últimamente estamos a demostrar. Después de escuchar a Claudio, explicar esto, parece que presentaron un poco más de mecanismos para que estoy diciendo que en Ponferrada había que ganar. Iba a ser un poco un partido con sabor a derbi, ¿no? Porque está aquí al lado Ponferrada, se van a desplazar muchos seguidores del Deportivo, va a tener como ese ambiente. También dentro del campo, ¿lo ves así? Sí, home, polo que se di, sí que se vai desplazar moita xente, bueno, para nós pois sí que é un partido especial, non? Por xogar fora da casa e ter pois tanta xente do Deportivo, pois é un partido especial para nós, a ver se, bueno, pois podemos darles unha alegría. Porque estamos vendo, o sea, que afortunadamente están tratando de recuperarse a Licente, é unha percepción persoal. Bueno, siguiente. A victoria de máis suporía que poñemos a 14 puntos prácticamente da Ponferradina, máis menos, abrir xa unha brecha importante cos supostos rivais máis directos, non? E aparte un grupo considerable. Sí, pois todo o que sexa pois abrir distancias agora, pois está claro que ao final pois pode ser definitivo, pero o importante máis que os puntos e as diferencias son as sensacións que temos, que creo que neste momento pois sí que temos unhas sensacións boas, ou estamos con maior confianza, e máis que nada este é o camiño que queremos seguir, máis que fixarnos nos puntos e na clasificación. Que se están recuperando moitos xogadores e a miña percepción é que o Deportivo ten unha, sempre digo plantilla, un dos mellores 11 de segunda división. Sí, penso que temos unha plantilla moi potente, tanto, bueno, pois hai 11 que xogan, e despois sempre tres máis que entran nos partidos, e aparte, pois xente que non xoga tanto, que si que ten un nivel para min moi alto en segunda división, en ese sentido, pois creo que temos unha plantilla pois moi boa. Tú eres, bueno, pues quizá el representante de los nuevos, de la gente que iba entrando, pues como más consolidado dentro del equipo, pero hay otros que van dando bastante nivel. El último, Luis, ¿no? Que está en un momento dulce y que sí que está contando muchísimo para Valencia, se le ve también bastante animado. Sí, penso que xa dixen máis veces que hai xente da canteira que ten moito nivel, que pode dar o nivel na segunda división, e creo que está a demostrar. Con oportunidades, agora que está tendo Luís, pois creo que está a demostrar o xogador que é, que ten un nivel moi alto, e bueno, pois a ver se hai outros que tamén teñen oportunidades de demostrar, porque penso que sí que hai xente con moito talento. Cuando en pretemporada os concentrabais y tú la viviste entera, ¿esperabas algo así, tanto a nivel del protagonismo que está teniendo la gente de la cantera, como la situación en la que se encuentra el Deportivo después de las turbulencias de lo tarde que llegaron los fichajes y todo, veros a un punto de vista? A ver,
Visto non, a pretemporada sí que foi complicada, moita inestabilidade, pero bueno, penso que ao final fixo unha plantilla pois bastante boa, e bueno, penso que vistos os partidos tampouco é tanta sorpresa que estemos aí. Penso que a Liga é moi igualada, e bueno, podemos estar un poquinho máis arriba, máis abaixo, pero máis ou menos penso que estamos dando un bon nivel, e polo tanto, pois tampouco é tan, bueno, pois que non fora tan esperado. Lo que vamos a apreciar no campo, pero sobre todo nas relacións que se caen por la laboral, que estén siguiéndote outros equipos que teñan interés en ti, eso, en algún sitio, non te desvía un pouco. Home, sempre é un motivo de halago, non? Que se interesen por ti, pregunten por ti, pero bueno, a min, en ese sentido, xa me teño que me poña recto e dereito, e nada, a mí o que me toca é traballar aquí, facer as cousas ben, ir a mellor, non descentrarme nesas cousas, porque ao final todo iso que o único que pode facer é ir na miña contra, e polo tanto, pois centrarme no día a día, en traballar a mellor, ir a mellor, e xa o que teña que vir xa virá. Sí, home, é un xogador, bueno, que te vou dicir, é un veterano, xa sabe as todas, e, bueno, pois para min aprender del pois é moi importante, porque tanto a nivel dentro do campo como fora, pois ten moitas cousas que decir, moitas cousas que aprender del, e nese sentido, pois, sirve moito para empaparme do que é o fútbol profesional e de todas as súas experiencias, e, bueno, pois, é importante telo ao meu lado, claro. Sí, xa che dixen, dame moitos consellos, está sempre pois axudándome, dando, bueno, pois directrices, e, bueno, pois nese sentido, pois tamén moi contento de ter alguén así ao meu lado, que, bueno, é un libro aberto para aprender del. Non, a nós estamos centrados no deportivo, eso xa é cousa que non, bueno, directamente non nos incumba a nós, o que temos que pensar é no que é o fútbol, e o outro, pois, bueno, o que sexa. Además, estás acostumbrándote a abrir partidos cerrados, ¿no? Como se presume que pueda ser el de Ponferrada, estás sacando provecho de jugadas de estrategia, como que habrá que ponerle especial atención, ¿no? En el Toralín, que por las condiciones del campo y por el partido que se presume, puede dar bastante juego la estrategia. Sí, bueno, ata agora as xogadas a balón parado pois están decidindo moitos partidos tanto en contra como a favor. Está claro que vai ser pois moi importante estar centrados tanto defensivamente como ofensivamente, porque sí que sabemos que é onde podemos facer dano tamén, é unha oportunidade para abrir os partidos, que normalmente están sendo moi igualados, estánse decidindo nestas cousiñas, e sí que, bueno, pois temos que estar moi centrados, porque sabemos que tanto se nos pode ir o partido aí como podemos pois leválo nós. Vale. Muy bien. Vale.